asesoramento para levar adiante todos estes programas levado a cabo por asesores digitais que entran dentro do programa. A empresa está sempre moi activa, a hora de estar atenta a todas as subvencións e programas dos ministerios. Ten varias axudas nos últimos anos para a adquisición de material, optimización e instalación de paneles solares, pero como continúa nesta trayectoria este Kit Consulting, que está aberto aínda ao plazo, en Galicia nestes momentos hai 553 empresas, pequenas e medianas empresas, que están disfrutando desta aportación do Ministerio, e aínda ata o 28 de febreiro todas as empresas a partir de 10 traballadores teñen aberto o plazo para que o soliciten simplemente por data de entrada, non é ni siquiera de concurrencia competitiva. Teñen aberto o plazo que soliciten a partir de traballadores. Poden acadar en torno a 12.000 euros cada empresa ou 24.000 euros, dependendo do seu tamaño. Sin gasto, nin aportación, e mellora tanto a xestión da empresa como o coñecemento e a transmisión do manexo dos programas de xestión e de utilización dos recursos.